Moi bons días. Mira, aí temos a Nieves e a Álex. Están bastante liados porque isto é algo que vos quero recordar. Mañá imos estar en Pantón facendo un programa en directo e logo estamos o xoves en Melide facendo outro programa en directo. Entón, claro, como son 2 días que non imos estar aquí, hai moito traballo porque están preparando os temas de mañá. Vedes aquí a Alex e a Nieves e os guións e todo, pero xa ten que estar todo pechado porque mañá saímos e son 2 días fora, e tamén bastante do venres porque aquí non queda moita xente para preparalo. Entón, outra cousa que imos facer, pero vai ser nun vídeo aparte, é este unboxing. Recibimos unha caixa dun agasallo que imos dar próximamente no programa. Entón, dentro dun pouquiño, espera, como así, dentro dun... Bueno, igual hoxe, xa vedes o vídeo dese unboxing do que hai dentro e será un avance dun agasallo que daremos nos próximos días. Logo tamén temos por aí, espera que vos vou amosar, aquí está Lucía e temos por ali a Susana Rois con Álex, que tamén están ultimando detalles dese programa de mañá de pasado. Ides ver agora un momento clásico que chega todos os días despois de facer entrega do guión, a Rosa, que chega, a ver, que é isto? Aclarade, a ver, dúbidas. Vamos a ver. Letis Picallo ainda non chegou, non está por aí. Non está Picallo ainda. Despois isto para cabaré non vai ninguna música, ni nada. Sí. Ai, non che aparece aí. Nada. Fallo noso, sí. Non, é que eu creo que puxera aquí. Pero igual... Música. Igual non che aparece. Aquí non está. No, esa de Willkommen, bienvenido, esa de Cabaret. Bueno, senón outra de Cabaret. Non é de Moni, a de Cabaret tamén. Sí. Pois esa tamén nos vale. Vale, pois mira aí. Sección app, eso... A Laura. Cortes ou algo? Laura, Laura, tes cortes ou algo para ver o que non está tampouco aquí posto. Ah. Pero falta máis cousas ainda, hoxe é un desastre. A ver, Pois o meu é só un corte, comezo. Vai a bronca. corte. Pero corte, claro, como vai adiviñar Rosa que é un corte? Además hai tantas cousas. Non, é que ainda está descargando. Vale, pois nada. Vale, cando estea me avisas. Cando estea avisas. Vale. Moi ben. Seguinte. Non hai bronca entón. Seguinte. Espazos sucesos. A intro de Pantera Rosa. Sí. Vale, Non estaba hai- posta aí. Non, tampouco está. Tampouco. Vale, outro fallo. Dura un 50. Bueno, pues Susana, este fallo teu, non estaba posto o de intro das Pink Panthers. Agora se Que máis o Marcos A ver, tamén. hoxe vai ser vídeo de broncas, hoxe. A ver. Logo está aquí Marcos, a efeméride e tráfico, xa nada máis. Vale, nada máis, bueno, menos mal. Hoxe non foron moitas, Voy a meter debajo de la mesa. Basicamente esta é a nosa vida diaria. Verdade? Susana Calareña escribindo aquí. Sí, broncas, tiveche a culpa a ti, non olvidaches de ti, non digo que estes son os nosos día a día, isto é un problema de non sei quen, e tal, menos mal que temos momentos para merendar, así que agora imos facer un unboxing que veredes noutro vídeo, e por hoxe despedimos este. Chao, chao. Ata logo. Ah, bueno, que mañá estamos, xa o dixemos, en Pantón, en Melide o xoves, Bueno, así que Melide o xoves. teredes vídeo especial sobre o tema. Sí. Adeus, Álex,